Bueno, eu estou na representación do Liceo de Ourense nesta presentación do libro de Adela Figueroa. É un libro que ten un título moi seductor, vamos a chamar. E hoxe, precisamente, que foi o día que lle concederon polo Concello de Ourense a medalla de ouro ao Liceo, non? Polos seus 175 anos en prol da cultura e en defensa da cultura, pois este mesmo día, hoxe, cando Adela Figueroa presenta o seu libro. Bueno, eu non teño máis que darlle os parabéns, porque non é o primeiro, nin o segundo, nin o terceiro, bueno, que teña moitos máis anos e moitos máis libros. Así que día redondo tamén para o noso querido Liceo, e aquí estamos apoiando un día máis esta Santa Casa. Exactamente. Vale, moitísimas grazas, Armando. Eladio, dime. Bueno, eu considero que este libro é un aporte moi interesante na poética actual, porque desde o punto de vista erótico, que toda a nosa literatura, dende as cantigas de amigos, cantigas de amados, cantigas de maldicer, e toda a cantiga popular está chea de erotismo en Galicia. O erotismo rebórdanos, porque nós, en esta cultura tan barroca, esa expresión da libido, dunha maneira humorística, ás veces, máis outra vez sarcástica, nos leva a síntese que se fai a nosa amiga Curda Figueroa. Bueno, pois imos apoiala, vamos alá. Mira, Belino, imos falar de cereixas. Cereixas e fruto goloso. Sí, sei que agora veñen en inverno. Sabes que as froitas que máis me gustan a mí son as cereixas? Sí, non me extraña, moita É a xente. froita que máis me gusta. Eu É non moi podo parar bonita. de comer cereixas. Eu tampouco. Por máis aí diante, como. É compulsión. Claro. Estas cereixas, primeiro hai que agradecer a Adela Figueroa que confiara en Andrómeda Senlleira, porque tiña moitos editores que a querían editar, e elixiunos a nós. Por algo será. Porque somos amigos, sobre todo, porque nos queremos. Efectivamente. Despois hai que agradecerlle a paciencia, porque ela quería sacar no tempo das cereixas. Pero mira aquí, sale no tempo do Noso Señor. Sí, Cando señor. naceu o Noso Señor. Noso Señor, como ti ben sabes, sei que naceu en Belén. Pero o galego non, o galego naceu en Ribas do Asneiro. Viñeron da Moura. Tamén? Sí, pero viña de Moura. Viña da Moura. Pasou pola Moura, Pasaron pola Moura Ben. e baixaron, entón, pararon ali nunha cortiña en Ribas do Asneiro e ali naceu o Noso Señor dos galegos. Por suposto. Entón, hoxe, temos que celebralo con esta erótica, a parte erótica. Total. Bueno, que a cereixa. vida é puro erotismo, É en puro realidade, erotismo. eros e tánatos, como decimos sempre, o amor e a morte sempre aí, porque cando máis amas é o que máis temes perder. Co cal o amor e a morte van en consistencia pura, parece que non viven o un sin o outro, Vou non? xa dicir unha cousa, a carga erótica deste libro é grandísima, porque ademais enraíza co noso ser de galegos, pero ademais enraíza, como ti ben sabes, Adela é bióloga Sí. e é unha amante da natureza. Sí. Entonces enraíza tamén con ese amor á natureza que ten. Moitas veces non sabes se está falando de un home ou está falando dun bido, pero É a carga tremenda. erótica está aí e chega ao fondo. Eu penso que non hai mellor agasallo agora po inverno ca comprarse unha botella de viño do Eladio, do Tarabelo. O Tarabelo. O Tarabelo. Cale, o Tarabelo é o... É o Torques de Castro. É o Torques pero de Castro. eu recomendo o Tarabelo porque como tamén, é color tinto, cereixa. color cereixa. Sí. Tomaste un Tarabelo. Tarabelo. A beira, imagínate, a beira aí, dunha lareiriña, e lendo os versos eróticos da da curra, bueno. Da curra. Da clorinda. É clorinda, encima, porque cando curra se pon clorinda, Exacto. sei que é tremenda. É espectacular. É unha escritora máis genial, pero eso non foi falta que diga eu, dino as súas obras que están por aí publicadas. Aí está. Pero é que neste libro eu penso que é donde máis derrocha eso que ti acabas de decir. Ese erotismo salvaxe,
non o digo salvaxe no de brutos, no salvaxe, No de salvaxe, natureza, no de silvestre, no de fresco, silvestre, no de exacto. libre, liberada. E co Sí. viño, pois, fai un conxunto magnífico. E con claro, Andrómena Señeira acaban de rematar. en algún dos versos, como entenderás, estentilleu que non salga moito, pero van dedicados a él, a Dio, que é o seu amor. É que la Samo dixo aquí, que debaixo de todo hai o seu compañeiro. O seu E o cal parecenos a ti e a min de maravilla. É maravilla. Oxalá lle dé a vida moitas cereixas para celebralo e moito erotismo para vivilo, non che parece? Porque eso significa que sempre é unha eterna primavera. Exacto. E as Pois, cereixas que che maduran parece? no inverno, sabes? Efectivamente, que che parece se imos empezar? Sei que xa están Sí, esperando por ti. están esperando. O que pasa é que sin nós non poden empezar. Pois É o alá. que ten, Moi sin ben. editor non empeza. Non, pois alá, que sei que ademais están hoxe de Día de Ouro aquí no Liceo, que te acaban de dar a medalla de ouro. 175 anos. 175 anazos nesta casa que nos vimos a apoñar tantas veces, En a que Avelino. tanto queremos, en a que tanto nos queren. En a que Todos tanto eles. nos queren, en a tanto nos apoyan a nos, efectivamente. Pois Un bico a nada. todos, amigos. Parabéns ao Liceo e parabéns a Adela. E Andrómena Señeira. Gracias.